E seguimos falando de letras, pero na rede estas son algunhas das paradas imprescindibles no ciberespazo galego. Cada vez máis grupos distribúen a súa música pola rede, convertendo as páxinas web nun medio para estar á última. Un punto de encontro é Comunicando, que conta ata cunha canle propia de televisión. Na Regueifa plataforma especializada en contidos musicais, os creadores que así o queiran poden difundir a súa obra. É un espazo dedicado á música e tamén unha das últimas iniciativas de Cultura Galega, un portal de divulgación que supera xa as 12.000 visitas diarias. Creemos que a cultura entra por todos os sentidos e entonces intentamos que Cultura Galega responda a eso, é dicir, que poidas ter oportunidade de ver películas, que podes ter oportunidade de escoitar discos, ler libros, descargarte libros gratis e tamén informarte no día a día da actualidade cultural. Na rede atopamos dende unha enciclopedia sobre fantasía popular, Galicia Encantada, a Blix, unha extensa biblioteca de literatura infantil e juvenil. Unha das primeiras webs que naceu en Galicia hai xa 11 anos foi Vieiros, creada como primeiro directorio da rede galega. Sobre todo para traer en contacto a xente de fora cos recursos que había aquí no país, sobre lingua, cultura galega e todo en xeral. O que pasa é que pouquinho a pouco eso foi evolucionando cara a un medio de comunicación, xa nos primeiros meses era xa moi palpable o interese a xente que recibe noticias en Galiza, en galego e tamén no exterior, non? E a xente quixo tamén crear os seus propios diarios persoais. Na páxina de Blogaliza podemos ver o listado de todos os que están en galego. A finais dos 90, cando xa a internet xa era unha realidade e todo o mundo máis ou menos sabía que aí estaba o futuro, ninguén se acordaba que iba a haber tantas páxinas en lingua galega en internet. Cun pouso humorístico, Aduaneiros en Fronteiras mesturan arte e deseño na súa particular visión da sociedade e a cultura. Tamén Miraxes ten o seu propio espazo na rede onde ver os programas. Internet é xa unha das mellores maneiras de facerse visible e, sobre todo, ofrécenos unha ollada inmediata e contemporánea sobre a cultura galega.